Que tal están? Benvidos el luns, se toca falar dese partido de baloncesto vivido onte no Multiusos de Sar, ese enfrontamento entre o Obradoiro e todo un grande, o Real Madrid. O Obradoiro que lle plantou cara a ese equipo, 50-52 no descanso, aguantou ben o equipo de Moncho Fernández, finalmente o resultado foi de 87-97. Imos analizar como foi o encontro cos nosos colaboradores habituais que falan de baloncesto, Cristina Guillén, xornalista del Correo Gallego. Cristina, benvida. Hola, boas noites. Temos tamén a Jacobo Rey, director de AGN, que volta a esta tertulia. Jacobo, benvido. Gracias, boas noites. E tamén nos acompaña Mozan, coordinador das categorías base do Obradoiro. Mozan, benvido. Que tal? Hola, boas noites. Imos comezar, entón, facendo unha valoración xeral dese partido que eu creo que lle gustou a todo o mundo, que todo o mundo que desfruta do baloncesto puido desfrutar dese espectáculo. Credes que o Obradoiro lle xogou de igual a igual o Real Madrid? Empeza Mozan, veña. Sí, completamente, non? Non só ante o Real Madrid, ante un moi bo Real Madrid, non? Porque onte o equipo blanco, bueno, pues demostrou o porqué da súa invencibilidade na Liga Endesa, de porqué lidera o seu grupo na Euroliga, e o Obradoiro lle exixiu o 100%, tanto como colectivo ao Real Madrid como xogador por xogador, non? Porque, bueno, as accións de determinados xogadores do Real Madrid son de máximo nivel, non? Lembro moitísimas de Sergio Rodríguez, de Jul, de Rudy Fernández, non? Entón, o Obradoiro, efectivamente, tuteou a non só Real Madrid, repito, a un extraordinario Real Madrid, non? Cristina, como Sí, eu creo que o Obradoiro, bueno, deunos moitísimas veces moitas motivos para estar orgullosos deles, non? Eu creo que ante un gran equipo como o Real Madrid, o que normalmente se lle pide é ese espírito de competitividade, non? Pois esa pelea, esa, bueno, pois de dar o máximo esforzo para poder, bueno, por lo menos que os espectadores vexan o partido, non? Eu creo que por aí, pois, o Obradoiro sí estivo a ese nivel, en canto a pelea, en canto a esforzo, a actitude, todas esas cousas. E o que pasa que Madrid, o Seporos, é o mellor equipo da Liga con moita diferencia, non? En pequeniños detalles, pois foise o partido, pero eu creo que todo o mundo, polo menos pola calle de Sar arriba, por Fonteñas arriba, todo o mundo iba comentando o bo partido que viran e o contentos que estaban a xente, non? Faltou o resultado, lóxicamente, porque, bueno, nos vimos capaces de gañar, xa viñamos de gañar de outras veces o Madrid, pero, bueno, polo demais, eu creo que a xente estuvo moi contenta do que viu, non? Jacobo, ti quedaches contento co espectáculo? Sí, nada, é que non se pode reprochar nada, non? O equipo foi... Bueno, eu creo que xa dixera Moncho antes do partido, non? Que para ter opcións de gañarlle a este Madrid había que facer as cousas moi ben e o Madrid tiña que facelas regular ou mal. E cumpliuse o primeiro porque, bueno, pois aí están os casi 90 puntos, non? Ante un Madrid que eu creo que este ano hai moita diferencia en que o mellor equipo da Liga respecto ao segundo. E o problema foi que o Madrid, pois claro, non estivo a moi bo nivel en esas circunstancias, con a plantilla tan ampla, conseguindo tantos puntos, penalizando tantos teus poucos errores, pois é moi difícil vencer. Pero, bueno, a imaxe do equipo e a garra e o feito de loitar os 40 minutos, a imaxe foi excepcional. Sí. Con que sensación vos fostes ao descanso cando íamos 50-52 e ademais que foi unha primeira parte na que vimos canastas para un lado para outro continuamente, non? Non se fallaba nada, se chega a ser contra outro rival, pensaba a xente que teríamos gañado o partido, vamos. Me foi a sensación de que lembrei-me da televisión española, non? Que os días anteriores, bueno, habían dito que lle resultaba complicado vender o produto, que as audiencias non eran todo o que eles esperaban debido ao espectáculo, e lembrei-me deles e dixe, bueno, pois, os están dando un exemplo de todo o contrario, non? Porque a verdade é que o espectáculo durante os 40 minutos, pero sobre todo durante os 2 primeiros cuartos, foi mayúsculo. Eu vexo moitísimos partidos de Liga ACB desde que ha empezado a tempada, e, hombre, sin deixarme levar por o corazón, estou falando ca cabeza, eu penso que os 20 minutos de onte han sido do mellor que se ha podido ver nesta tempada en toda a Liga CB, sí, seguro. De acordo? Sí, además, vendo o resultado, por encima no marcador dos 50 puntos ao descanso,
pues, poderías dicir noutro partido, pues este Obradoiro non está defendendo, non? É raro que nos metan e que o partido pode seguir a máis de 100 puntos, pero non era a sensación. A sensación era que estaba xogando ao mesmo nivel do xogo do Real Madrid, pero sen complexos, non? Que sabía perfectamente que tamén podería moverse nese terreo. Ao final se viu, bueno, pues que eso, que pequeños detalles, pues, ao final foi o que lles costou, pero a sensación era de dar a cara, non? De que tamén podía xogar a ese nivel de efectividade en ataque, non? Porque os porcentaxes no descanso foron, a verdade, que de escándalo, entón. Sí, pero máis fruto do bo que hacer dos equipos en ataque que de malas defensas, non? Porque o Obradoiro, por exemplo, foi quen de contrarrestar os contraataques do Real Madrid, que é un dos seus armas principais. E a pesar de eso, que eso é síntoma e señal dunha extraordinaria defensa, o Madrid che fai moitos puntos, pero porque, bueno, é que ten xogadores que estamos a falar de... Podería ser perfectamente o Real Madrid agora mesmo prácticamente o quinteto, digamos, da selección española, non? Sergio Rodríguez, Jules, Rudi e Felipe Reyes, e súmalle outro que ti queras, e sería a selección española de baloncesto, non? Claro. A meter a un xogador, un dos detalles de onte, por exemplo, un xogador como Carroll, que é un xogador que sen duda titular en calquera equipo da ACB, que de feito foi pois un ano ou dous, non? MVP da Liga, un xogador que ten unha facilidade para anotar increíble, e é suplente no Madrid, non? Xogou pois 20 minutos onte, ou non chegou a 20 minutos, pero que sale no segundo cuarto e mete 3 triples seguidos que claro, eu creo que o máis meritorio de onte foi que o equipo non se viu abaixo, pese a que o Madrid é moi difícil afrontarlle un partido cando o Madrid en cada ataque sumaba algo. O sea, eu creo que onte houve moi poucos ataques do Madrid que non sumara ou puntos, ou rebote ofensivo, ou falta, ou algo. É moi difícil, e ti estás facendo moi ben as cousas, atacando moi ben, buscando os puntos débiles, pero que eles é un martillo pilón, e claro, baste o descanso, meténdolle 50 puntos ao Madrid, pero que miras, claro, eles meteron 52. É que, ademais, claro, o Madrid de onte, que, repito, foi a mellor versión do Real Madrid, non? Porque, claro, empezas a ollar as estadísticas e demais, e, claro, a ratos era Rudi Fernández, despois Sergi Llull, despois Sergio Rodríguez, Carroll, todos tiveron o seu momento, non? É dicir, foi un Real Madrid en donde, bueno, pues, a totalidade prácticamente dos xogadores sumaron e aportaron o que cabe esperar deles, non? O Madrid ha ganado xa partidos nesta liga en donde, por exemplo, o destacado era un ou dos xogadores, e que onte ganarlle ao Real Madrid era prácticamente misión imposible. Estou convencido de que non só para o Obradoiro, para calqueira rival que houvese tido enfrente, onte houvese sido, xa te digo, tarea imposible ganar ao mellor Real Madrid. Sí, porque no descanso, ademais, solamente habían aportado prácticamente a liña exterior do Real Madrid, porque creo que por dentro habían aportado solamente 2 puntos, pero que no terceiro descanso tamén aparece o Mirotis, que se tivo que ir por problema de faltas, foron aparecendo todos os que tiñan que aparecer. A min outra cosa que tamén me gustou onte, creo que é un pouco esa repetitiva que estamos falando sempre do pobre Rafa, pero tamén é outra nota positiva, non? Vindo os propios compañeiros que o base titular, Andrés, tiña que estar no banco, o equipo que é distinto, tampouco se viñen un abaixo, e Rafa xogou uns bons minutos. Seguro que as lágrimas de impotencia que tiña no banco era máis por saber que estaba facendo ben e que tiña que estar sentado polo dor que tiña, que ao mellor pola propia dor que debía de ter, que tamén debe ser grande. Pero, non sei, tamén é outra nota moi positiva, non? Sí, xa leva... Saiu moi pronto, Rafa, creo que saiu minuto 3, minuto 4, cando fixo a segunda... Andrés fixo a segunda falta moi pronto, e Rafa saiu, e... Home, iso en teoría é un cambio de plans, non? É dicir, na folla de ruta, supoño que tiña a Moncho, non contaba con ter que meter... ter que quitar o base titular que está liderando as asistencias da Liga ao minuto 3. Sin embargo, Rafa eu creo que respondeu moi ben onte. Sí, a verdade é que as derradeiras jornadas a Rafa xa está encontrando o seu sitio no equipo, está a xogar francamente ben, entende moitísimo mellor o que o equipo lle exige, o que lle requere o entrenador, e onte o demostrou. Fixo un extraordinario partido na dirección, estuvo moi correcto defensivamente, boas noticias sempre. E tendo enfrente a Llull, que o partido de onte que fai Llull é un... O sea, non son ataque, rompendo en penetracións, en tiro libre infalible, creo que meteu 10, de 10. O sea, a defensa que fai Llull, cando lle toca sobre Corbacho, que despois tamén a fai Rudi, pero son defensas... Nos vimos aquí moitas defensas sobre Corbacho, pero claro, defensas de brazos, de empujón, de agarrar camisetas. Bueno, a de Rudi foi máis desas, Bueno, Rudi sí, bueno. Pero foron defensas de non tirar. O sea, de Corbacho, as canastas que meteu
suou sangre, suou de todo para conseguilas, porque a defensa foi impresionante. Sí, Como hasta estaba Rudy. estudiado, como empuxaban o contrario para bloquear, bueno, foi unha barbaridade. Rudy tiña O sea, concienciado. Rudy que non é un home que nos teña moi acostumados a verle xogar extraordinariamente en defensa, dende o principio se veu que, bueno, pues que había aí unha especie de rivalidade, non? E dende o principio, a verdad que, bueno... Foi moi bonito tamén. Sí, foi un duelo bonito. Se tiveron que meteu o Corbacho na cara e a seguinte Rudy meteu unha de un para un, de por debaixo das pernas das, e dis, claro, que fas contra iso? A ti fan iso e dis, bueno... Claro, es que dis, o Madrid te castiga os erros, sí, tamén é verdade que o Madrid moitas veces te castiga os teus acertos defensivamente, non? Porque hai xogadas nas que están ben defendidos, e claro, é que estamos a falar de xogadores que posiblemente horas sexa unha das mellores plantillas de Europa. Para min é un dos claros favoritos para facerse ca Euroliga o Real Madrid, non só ca Liga Endesa, non? Además, outro tema que teñen, eu xa o ves noutros partidos, pero a cara dos xogadores do Real Madrid que se están divertindo xogando, non? E contra ese tipo de cousas, ademais do propio traballo que ten durante toda a semana, dos propios sistemas, da propia calidade dos xogadores, saber que un xogador da calidade destes homes que se está divertindo xogando, as converten casi en imparables, non? Non teñen outra... non teñen unha barreira que ti podas limitar nese sentido, non? É un mérito factor tamén añadido. do Sí, do adestrador, entrenador, que probablemente cando se fichou a Pablo Sí, Laso soubo había moita, bueno, falábase de que non tiña experiencia para coller un equipo como o Madrid, e non sei ata que punto parte de mérito del, pero o estilo de xogo do Madrid é un estilo que gusta, que divirte, e que ves que os xogadores precisamente Están convencidos, disfrutan, e bueno, para determinados xogadores incluso un estilo que lle ven a maravilla, non? A Jul, a Rudy, Sergio, a Mirotic de chegar, bueno, son xogadores que están contentos e, bueno, pola hora pois vanlle ben as cousas. Falaba Jacobo desa rivalidade Rudy, Corbacho, que foi bonita de ver. Non nos daba a impresión en algúns momentos do partido que había moitos piques, parecía que era un partido eso de piques, que un facía unha cousa, pois outro ia a facer outra. A resposta era inmediata dun equipo e do outro, non? A min recordoume un pouco a que pasou o ano pasado con Navarro, non? Que tamén houve un momento entre Corbacho e Navarro que se puxeron os dous a triple, boom, un lado e noutro, foi unha exhibición. Pero aquí era un pouco todos, non? E tamén, o que pasa é claro, como eles se coñecen, eu vin, cando saían na segunda parte que iban os dous falando, medio facendo bromas, e ao acabar, creo que Rudy dixolle, non, a Corbacho, moi ben, pero ten que poñerse as pilas detrás, bueno, ves que sí, que... Pero claro, estamos falando dos mellores tiradores de... Hombre, o orgullo aí tamén entra en escena, non? O orgullo personal, pois de decir, mira, si estamos aquí, estamos os dous, bueno, a ver quen se leva a partida esta, non? É bonito tamén ese tipo de cousas, non que estean a golpes ou a puñetazo limpio, o bonito é que se esas rivalidades, non? É un añadido ao propio partido. Pero eu creo que o Real Madrid tamén se motivaba co Obradoiro, non? Cando vían que o Obradoiro lles respondía tamén con canastas, con acerto en ataque, tamén parecía que o Real Madrid se picaba un pouco e dicían, que nos somos o Real Madrid. É que dende hai tempo xa os equipos comenzan nese sentido a respetar o Obradoiro, non? Sabe que gañar un partido ao Obradoiro tens que estar moi atento, moi concentrado, porque é un rival que te plantexa moitísimas cousas, non? Tanto en ataque como en defensa. Entón, agora mesmo, ese factor sorpresa que podería haber antes de vamos xogar contra un equipo de zona baixa, humilde e demais, cada vez hai menos, consecuencia deso, do bo que hacer do Obradoiro, non? Entón, o Real Madrid viña sabendo que o Obradoiro ven de ganar en Unicaja, que é un equipo que lle vai plantexar moitísimas alternativas en ataque e en defensa, e que dende o principio te vai requerir estar sumamente concentrado. Sí. Vistes o Real Madrid moi motivado? Sí, ata o propio entrenador parecía moitas veces que quería coller o balón, non? Estaba todo o mundo moi metido no que era o partido, non habían... Bueno, pues, o que pode haber nestas ocasións, pues, mirate por encima do ombreiro, non? Pues non, les digo, este propio Pablo Laso que estaba metidísimo e concentrado e, bueno, indicando en todo momento, a veces pasándose, outras veces non, pero facendo indicacións. É que é normal, non? Ti cando eres o adestrador do Madrid, eres Pablo Laso e dis, estamos xogando dous primeiros cuartos extraordinarios e temos 50 puntos no marcador, e resulta que están a 2 puntos nosos, tes motivos máis que suficientes para preocuparte, para respetar moitísimo. Sí, pero tamén podes optar por outra vía, por decir, mira, eu sei que os meus xogadores teñen máis calidade, o que son capaces de facer, bueno, pues xa está, sabemos que nun momento pode pasar, pero non, ele estaba, o que che digo, estaba metido e sabendo, indicando e preocupado, que distinto. Moi preocupado, seguro, que non nos quepa a menor dúbida. Rodeando a técnica. Rodeando, esa liña de por desgracia, porque mira que ya advertiron, e volveron a advertir, e bueno, pero...
Pero Pablo, eras? Pero é así. Eu creo tamén o ambiente que preguntaban yo despois aos xogadores de Madrid. Un ambiente así tamén aos xogadores de nivel pois lles motiva, non? Lles gusta. Non é o mesmo xogar nunha cancha de 3.000 espectadores que nunha cancha que tes en contra, o ambiente que había un Tensar que foi, bueno, pois impresionante, non? De estar volcado co equipo e de pasalo ben, de estar volcado e de pasalo ben, e de disfrutar, e de sair dicindo, bueno, pois vimos un espectáculo grandioso e xa está, non se pudo facer máis. Para isto pagamos. Claro, e para eso se paga o abono e a entrada, pero eu creo que nese tipo de circunstancias os xogadores pois de nivel motívalle máis, non teñen un plus de motivación o feito de ver unha cancha complicada e con un ambiente así tan volcado, sí. Antes falábamos do papel que fixo Rafa Luz nese partido. Moitas veces destacamos a algún xogador que pois tuvo o seu partido. Tedes a impresión de que onte foi un pouco máis todo o equipo, que cando non aportaba un, aportaba o outro? Que non houve un destacadísimo, senón... moitas veces co Obradoiro, non? É dicir, eu creo que esa é a tónica habitual do Obradoiro. O Obradoiro moitas veces quizás de forma un pelín exagerada, eu digo, bueno, no sentido da palabra, pois exageramos un poquito as actuacións, pois por exemplo, a derradeira semana de Alberto Corbacho, non? Eu creo que o Obradoiro, dende sempre, a súa gran virtude é que é un colectivo, que sempre funciona como un colectivo, non? Sexa en ataque, sexa en defensa, e onte, o sea, exactamente igual, non? O tema é que, bueno, pois ahora todos estamos un poquillo co corazón de que queremos que Corbacho selección e demais, e a veces, bueno, pois destacamos máis do que cabe, non? Quizás as súas actuacións, en certa medida parece que estamos minusvalorando o resto do traballo do equipo. Eu penso que o Obradoiro, precisamente a gran virtude do Obradoiro é eso, é o traballo de equipo. O Obradoiro nun Inter aparece un xogador, noutro Inter aparece outro, sabe buscar moi ben as súas opciones, pero é a tónica habitual de xogo do Obradoiro, o traballo de equipo que é sobresaliente. Sí, por exemplo, os xogadores, o tema de Buford, por exemplo, que a xente fala del, que non lle acaba de convencer ou que non lle va de dar o paso adiante. Pois está no 5 inicial será porque fai cousas que lle gustan a Moncho, non? As cousas que fai el son precisamente as que fan tamén lucir a Corbacho, non? As que non se ven tanto, as que non miramos tanto. O tema de Pavel, pois mira, Pavel en 19 minutos 12 puntos, pero os 12 puntos deses que fan dano, non? Deses que dices tú, pois agora fago eu porque non ves outra opción. É o bonito deste Obradoiro, non? Que todos están aportando e facendo que os pesos pesados, os Kendall, os Corbacho, os Andrés, pois tamén se podan lucir, non? E non parece que haya ningún tipo de problema por eso, non? Se ten que tirar Buford polo balón e non se ten que tirar Corbacho, pois tírase. En absoluto, sí. Jacobo, como vestiu o grupo? Sí, ves unha implicación de todo o grupo. Despois hai determinadas estadísticas que confirman iso, non? O feito, por exemplo, de que ningún xogador habitualmente xoga máis de 30 minutos, que cada vez se vai máis a iso. Onte o que máis xogou foi Kendall 28, dicir, non hai un xogador franquicia, non hai un xogador que dependas, que o equipo dependa del. Pero como ti preguntabas que xogador, bueno, se había algún xogador, eu pois vou... Diga quen vas a destacar. Claro, eu onte, por exemplo, gustoume moito o partido de Pavel, que é un xogador que pasa moi desapercibido, non? Porque, bueno, pois que non pasa, non chama, digamos, a atención, non? Por a súa forma de ser. Sin embargo, creo que está integrándose no equipo e facendo unha labor... Bueno, igual é que eu gustame moito os xogadores así, un 3 así forte, alto e un físico espectacular, pero eu creo que está indo a máis e que, bueno, a progresión é moi boa e a min é un xogador que me gusta moito. Onte a máis estivo moi ben no tiro, non? Creo que meteu 2 triplas e é un xogador moi importante. Así que está de tapado, pero a verdade é que está sendo unha grata sorpresa. Pero claro, destaco a él, pero sen perder a perspectiva de que sí, de que hai un traballo detrás e o que diciades vos. É dicir, se Corbacho pois ten ese nivel de acerto e consigue tiros librados, pois é porque hai detrás un traballo do resto de compañeiros e do corpo técnico que fan determinadas xogadas para que iso poida sair adiante. Que pensades que se lle pode pasar pola cabeza a un xogador do Obradoiro cando sabe que, como o que estamos comentando, que o Real Madrid ten ese fondo de armario, que calquera xogador que saia che pode facer un traxe? Que poden eles estar pensando cando van sair á pista?
como dicía Cristina, depois salía Mirotic, tamén estaba un pouco tapado, de repente saiu tamén a facer o seu papel e cada un que saía, pois... Home, eu non sei, nunca fui un xogador e non sei o que che pode pasar nesos intres pola cabeza. O que sei é verdade é que a mí, o que a mí me reflicten os xogadores de Obradoiro é que non teñen ningún tipo de complexos. É dicir, estes a quen este enfrente, non? Esta tempada, a tempada anterior, non? É dicir, son moi competitivos frente ao rival de turno, están convencidos sempre de que, sendo fieles ao seu estilo de xogo e facendo ben as cousas, que son capaces de derrotar prácticamente a cualquier equipo. Eu non vin, de momento, onte a ningún xogador do Obradoiro con ningún tipo de complejo, ni con ningún tipo de temor ou de resignación, non? É que se onte en algún momento te resignas ou tes complejos, onte o Madrid te saca do campo, vamos. Sí, pero teña tamén o espírito autocrítico, que tamén é importante, vos, non? Sí, Porque sí, perfecto. logo a acabar o partido, pois decían, pois poderíamos haber defendido mellor, porque 97 puntos non nos debe de meter. Cando o Madrid mete 97, moitos máis a outros equipos que están en Euroliga, non? Eso tamén é o bonito e a puntilla, e o que te anima a pensar que, polo exemplo, pois o mércores en Barcelona, pois non vai ser un partido moi desigual, que mellor tamén vemos un Obradoiro capaz de dar a cara, non? É o bonito que ten isto, que é unha roda, pois que vai enchendo, que vai crecendo, non? Que ahora están con moitísima fe, con moitísima confianza no que fan, porque son conscientes de que están a facer moi ben, que están ganando ya grandes equipos, competindo, o sea, eu penso que anímicamente ahora pola cabeza dos xogadores do Obradoiro están tremendamente reforzados, cunha fe no que fan, e sobre todo están tranquilos polas vitorias que levan, porque non teñen que ir a Barcelona co urxencia de ter que gañar ou de xogarse ali nada, tamén te dá tranquilidade e o que diste confianza é no que estás facendo, non? Moitísima, sí. Esa é a clave, para mí esa é a clave, porque claro, de ter a estas alturas da temporada un colchón de 5 vitorias sobre o penúltimo clasificado, que é o teu obxectivo de partida, que non se debe olvidar nunca, non? Que o teu obxectivo é estar por riba do penúltimo, e por ahora levalle 5, pois claro, permite xogar cun, non digo relaxado, pero sen a presión da que falábamos tanto ano pasado, os acordades, non? Os 4 partidos famosos de xaneiro que se perderon, aí había presión e notabas a tensión dos xogadores. E agora notas, pois, que non digo que sean os globetrotters que van a pasalo ben, pero que xogan sen esa presión, e iso se nota. Cometes un erro, cometen un erro porque son humanos, e os cometen e non pasa nada. A xente está volcada, e o equipo uns cos outros, e despois, claro, tamén hai outra cosa que se nota. Os xogadores, por exemplo, Robbie, que se incorporou máis tarde, pois a medida que se vai incorporando e vai collendo as dinámicas do grupo, pois iso notase. Diguar, eu creo que ainda se lle nota o tema da pretemporada, ainda non colleu o punto para estar a tope, e a medida que eso se vai a maquinaria, cando se vai engrasando e teñen todas as piezas, pois irá todavía mellor. Pero vamos, complexo ningún se non gañas nin en Vitoria nin en Málaga, eso é evidente, claro. O calendario é duro, esta semana toca mércores a cancha do Barcelona, sábado a Bilbao. E o esforzo feito onte foi grande, non? Non sei se pensades que lles pode agora mermar un pouco para ir a estas canchas. A ver, que o calendario é duro, levamos dicindo dende hai bastantes semanas, non? Pero esta semana en particular, gracias a Dios, é un pouco... sí, pero Real bueno, Madrid, Barcelona, todo así... non sei, dende hai 3 semanas levamos dicindo a cuesta, non, o famoso Turmalé para o Obradoiro. E gracias a Dios, pois mira, ganan a Caja Laboral, ganan a Unicaja, o sea, que é duro, evidentemente, é durísimo, é terrible, non? Pero bueno, nos han dado argumentos suficientes para confiar absolutamente en que vamos a competir con calqueira rival, sexa na casa, sexa fora. Pero é duro, pero bueno, é duro dende hai, 4 semanas, xa hemos solventado máis que ben dous partidos moi complicados, non? Porque ganar a Unicaja, ganar a Caja Laboral, e, bueno, de onte que, bueno, non consigues a final a victoria, pero, bueno, o sea, es que ha xogado un partidazo, non? O sea, que é duro, sí, é duro, pero, bueno, están solventando ben a dureza do calendario, moi ben. Eu digo polo esforzo, porque despois do esforzo de onte chegar á cancha do Barcelona, non sei se será... Onte dicía que ainda logo agora o partido que por él xogaría 2 partidos todas as semanas, que ele estaba encantado, que prefería xogar que entrenar, que para ele é menos duro. Entón, eso que me coñecendo os entrenamentos de Moncho, seguro que moito máis. Sí, non, os xogadores que non che quepa a menor dúbida que preferen. A mí cando digo os equipos que son Euroliga e demais,
Non, o feito de xogar non é o que lles agota, o mellor Son o os tema dos viaxes, viaxes, Ir a e demais. Moscú, ir a Claro, en este sentido Kazán, tamén o por van ali, pues, claro. a superar, Claro. viaxando a Bilbao tan pronto acabe o partido en Barcelona, en ese sentido Claro, tampouco... pero o xogador quere xogar, Sí, sí, non. deso non se Kenda cansa un non se xogador. escondía, o dicía claramente. Sí, seguro, seguro. Ti tamén pensas que lles vai ir ben, non? Que non Que van- se van a acusar Que van esa competir, acumulación. seguro, que van competir, Ya. porque este ano pois xa demostraron que menos o partido, creo que foi de Zaragoza, non? Que, bueno, pois un partido malo. Pero no resto de competición, vamos, competiron en todos, e non teño dúda de que van competir o miércoles en Barcelona. A ver, pois, home, o Barcelona ven de perder, Enrabietado. creo que eso non é bo, ven de perder dous partidos seguidos, porque perdeu en casa co CSK e perdeu outro día onte en Gran Canaria, en Las Palmas, entón, pois, eso non invita a optimismo, non? Porque, bueno, pois supoño que sairán enrabietados. Pero, bueno, para sair perdidos, pois quedamos en Santiago. É dicir, se xa se conta coa derrota, vamos a Bilbao directamente, xa non pasamos por Barcelona. Aí o problema tamén vai ser o ambiente, porque se o Palau dos últimos anos vai haber moi poquinha xente. Sí, no Palau teñen un grave problema Sí, de Realmente moi de frío. aforo. O sea, de aforo non, de asistencia, de que non lle vai a xente, non. E aí o importante E teñen será entrar no partido ben, Sí, pero bueno, igual ou igual non, igual está o Palau vacío, está o ambiente frío, e que o equipo local pois non se mete nun partido e aproveitas. Bueno, ti tes que facer ali o partido, pero é un problema, está claro que o Barcelona bueno, polo pouco que sei do tema, non é un problema de que non vendan entradas, é dicir, o abono teñeno todo completo. Son todo abonados, pero Está moi mala non cosa. van aos partidos, non van Deben de bueno, ser de E a fútbol partido da solo. Euroliga co CSK tamén, a asistencia do público foi mínima, ridícula, un dos E o mellores CSK, derbis que claro, derbis non, partidos que podes ver, non? Esa era a excusa que dicían, que a CB que o público de Barcelona non lles gustaba, ou bueno, que non están acostumbrados a tal, pero o CSK como non enches. Eu ves o Madrid, por exemplo, o Madrid mete 7.000 personas na CB, 7.000, 8.000, xa non falo de estudiantes ou Vitoria que andan xa 10, 11, 12, é un espectáculo. Pero que o Barça meta 3.000 persoas, como está metendo en partidos da CB, eso aí hai un problema, pero bueno, problema deles. Pois é problema deles. Claro, evidentemente non é noso, é problema do Barcelona. Pois antes de rematar, se vos parece, imos deixar un pouco a amarse este partido contra o Real Madrid, porque a semana pasada vivimos un torneo moi especial onde estaban os xogadores do Obradoiro, mezcláronse con xornalistas, con patrocinadores, con empregados do club, xogamos ese torneo, Jacobo, fallaches, Para o próximo... no equipo dos xornalistas, Non te quería quitar protagonismo, pero Silvia. Cristina e eu fomos, eu tengo que dicir que gañei o único trofeo para o equipo dos xornalistas. Sí. Que perdimos por culpa dun triple de Kendall no último segundo. Bueno, o trofeo xa Pero a sabedes copa que todos se de vexa, que que se vexa a copa. Que se ve a plaquiña, mellor. A placa. Que se ve esa placa. Eu creo que foi cousa de Mozan. O que se pode decir é que Hubo hubo unanimidade. unanimidade no xurado, sí. Bueno, A pois, verdade é que sí. que me dedique a outra cousa. Gracias a Deus non me pagan por xogar ao baloncesto. Pero eu fun, Sí. Non digades que non fixen un esforzo. Estuvo moi ben, Mira, Destos de eu só digo, moitas veces criticamos o club por moitas cousas que fan mal, pero neste caso eu creo que todos felicitamos porque o poder de convocatoria ademais foi moi grande, porque había moitos periodistas que a veces tamén nos gusta arrancar, moitos patrocinadores, por desde moitos afeccionados. José Ramón, desde Torreiro, estaba Baconde tamén, o propio presidente estaba na grada, os empleados do club tamén todo o mundo se volcou. Eu creo que o poder de convocatoria foi moi importante, o traballo que hai detrás deso, eu creo que é tamén para alabar, O sea, que eu creo que... Mozan diverteuse moito con nós. Sí. Eu creo que foi o artífice de que me deran este trofeo, non A ver, sei. había varios xurados. No, Mozan estaba no banquillo riéndose, que era peor. Mozan sentouse no banquillo a rirse de A nós. rirse, básicamente. Eu era só un membro do xurado, que xa te digo, a votación foi O unánime. noso adestrador era Oriol. Mozan, pois eu xoguei o baloncesto ata os 15 anos, pero que Pero non dende ibas esa- moito a adestrar, non? Dende esa pasaron moitos anos, dende os 15. Bueno, Cristina Como tamén, comprenderás, non volvín a tocar un Cristina balón. tamén tuvo seus momentos de gloria. Cristina, hai outro que día, decir que sí. inaugurou Aí metín a o- primeira canasta eso. do primeiro trofeo segunda rei. Eso certo, tamén vai certo. quedar aí. La que Aquí a tuvo, nosa la que honra. tuvo retuvo. Exactamente. E o problema é que me defendía Kendall, que senón me tiría moitas máis. Pero bueno, o caso que pasamos ben, Sí. e agora imos ver así un pequeniño vídeo para repasar algunhas imaxes desa tarde.
Hai que dicir que os que son adestradores non quixeron xogar, eu non sei por que Mozan non quixo xogar, Moncho tampouco quixo pero xogar. Víctor Mucha calidad, sí. mucha calidad. Só Víctor Sí. sí que deu aí o... Sí, Víctor xogou, sí. Pero que pasa con vos? Non, Aquí eu nada máis que estaba- tiña que facer eu o ridículo. Eu ou que estaba na pasa organización do evento e Moncho foi o responsable de dirigir o equipo aquí? campeón. Pero eu quería velo xogar, porque dirixir xa o vemos sempre. Pero a outro equipo, para que vexamos que tamén é boco con outro equipo, entendes? Tamén o fixo campeón a outro equipo, entendes? Sí, Estaba amañado. un poquillo amañado, non é por nada. No, Non que va. Ui. Bueno, Hombre, porque que hai que gane ver que o equipo gañaron- que organiza non é bo. Gañaron os empregados do club. Agora, con Fran Grela pasámoslo moi ben. Como Sí. Fran, se non ten un Espectáculo. futuro no seu traballo, pois como animador ou... Deixa no seu traballo, que fai moi ben, claro. Aí tamén ten que animar, así que... Sí, bueno, é tremendo, Pero, bueno, pasamos unha boa xornada máis cos xogadores, que foron moi cercanos, tamén comentábamos tamén con Cristina que, por exemplo, Pavel, que é un xogador que non Sí. coñecemos tan de cerca, pois era moi gracioso Sí, tamén, estuvo... moi cercano, Se implicou ¿no? moito, estaba simpático. Sala, que colleu a rapaza, a nena pequena, para que encestara, Sí. moi divertido. Sí, foi unha tarde moi bonita, sí. E Jacobo, a próxima, Vale, o segundo próxima. torneo es porque este trofeo hai que gañalo outra vez a prensa, non sei que non O ten que... trofeo- A ver, temos que gañar Dedícate outro, a outra non cosa. este. Trofeo, dedícate a outra cosa. Non é por nada, pero eu prefiro gañar o grande. Eu gañei no a moita honra, eu fui a recoller xa vistes moi contenta. Sí, non. Porque cando xogaba o baloncesto de pequena non gañei nada, pois agora gaño... Unha copa, Agora que xa Unha non copa é unha sigo copa, jugando. exactamente. Unha copa, unha copa. Exactamente. Pois e antes de rematar temos tamén outra exclusiva que nos quería dar Jacobo, non? De non No, sei que comentar- pasou con un xamón. Comentar simplemente que ao capitán do Obradoiro que lle tocou un xamón, digo por si... Pero Ai, donde, que como se foi? quere Se ten o placer de repartilo, pois aquí abrimos As ya... magdalenas de Miki e o xamón de Dios xa temos Pois a abrimos a tarde porta feita. do estudo e que veña a Encantado. facer unha sesión de degustación A ver, pois de co- xamón co señor Oriol Junyen, e, bueno, noraboa, non? Pero onde foi eso? Que, Pois no como concurso, foi o no concurso de tema? tapas de Bertamiráns. Ah, Sei que no concurso de tapas. Sei que tocou un xamón a Oriol. Pero eso non estaría amañado como que gañaran os empregados do club outro día, non? Non, pois creo que non, pero bueno, en todo caso pode vir aquí a facemos degustación do xamón e é fenomenal. Pois convidamos a Boa idea, a Miki e a Oriol. Miki que Queda aí veña o- coas Hombre, que tamén ten magdalenas, vacacións non? en Navidad. Pois que traian as magdalenas, o xamón e todo o que se Eu creo que pode. van Será chegar antes vendidos as magdalenas todos. de Miki que o xamón de Oriol. Porque igual o xamón xa Pégame onde a vai, mí. igual o xamón xa volou. Por certo que a Oriol tamén se lle fixo unha homenaxe o outro día neste torneo porque cumpría 400 partidos. Que se di moi rápido, pero hai que facelo. Sí, pero eu creo que aí xa vou ser un pouco máis pesada. Aí o homenaxe tiña que ser no partido. Ah, no, Que partido oficial. quedou un pouco esquecida. Eu creo que era... sei que pola televisión, mellor o tema dos horarios e dos tempos non era o apropiado. complicado igual para... Sí, pero a mí gustaríame que fose aí, pero bueno. Bueno, cando faga os 450, pois... Que os fará. Bueno, os que lle quedan. Pois... Seguro que ten moito baloncesto ainda aí. Oriol. Bueno, pois xa analizado este partido, estas outras cuestións imos rematar e ata a próxima, se non vos vexo antes do Nadal, que pasedes un bo Nadal. Igualmente. Agardemos que esta semana lle vaya ben o Obradoiro. Moitas grazas aos tres. Moitas gracias. Gracias e boas festas. E nos rematamos por hoxe, voltamos mañá con máis deportes. Graciñas por atendernos.